comunico en tempo e forma, en tempo, unha semana de antelación, en forma, por escrito, de que vou a facer uso das horas da mesa de negociación, tal como di a Lei Orgánica de Liberdade Sindical. Bueno, pois estou facendo uso das horas e me comunican que eu non teño ese dereito. Xa no propio proceso da negociación, o ataque por parte dos integrantes da dirección hacia o compañeiro foi continuo, constante e incisivo. Evidentemente, había que menospreciar a esa punta de lanza, a esa persoa que fai un traballo de coherencia e de respeto por parte da empresa, porque lle limitaba moito a súa acción de traballo cara ás outras centrais sindicais e cara aos traballadores dos centros de traballo, que por medio do traballo do compañeiro nos centros visualizaban como iba a propia negociación e que era o que estaba tramando en sí, de trasfondo, a propia dirección da empresa, senón que era doblegar aos traballadores, minimizar a súa cuantía a nivel salarial, aumentar a súa xornada de traballo e limitarlle moitas liberdades a nivel sindical que tiña. Anteriormente a que entrara CIGA na empresa, estaba a Comisión Sobreras e UGT e os seus enlaces sindicales collían as horas para ir a pescar e non pasaba nada, porque o importante era non molestar a empresa. Se pode facer moito daño aos compañeros se desaparece a CIGA desta empresa como acción sindical, porque somos os únicos que temos capacidade mobilizadora, os únicos que temos capacidade de decirlle que non a empresa directamente, e os únicos que temos capacidade negociadora positiva e constructiva. Na última xuntanza que se mantivo antes da asinatura do preacordo, Comisión UGT, logo de os compañeros da CIGA presentar na mesa de que quedase supeditada a asinatura do preacordo a que non se engadiran as reformas que afectaban directamente a negociación colectiva e a clase traballadora, compañeiros que se supón que estuveron nunha folga xeral como os de Comisión UGT, non aceptaron que se vinculara esa asinatura de preacordo polo feito de que estaban sometidos á vontade da empresa. E por este sistema que non fai máis que atacar as liberdades sindicais, lle notifican o despedimento por un uso abusivo dun dereito constitucional, dun dereito legislativo na propia negociación. Dou fe de que fixen uso desas horas para, con responsabilidade, e que as empreguei totalmente para esta labor, para unha labor sindical, co cual non estou arrepentido en absoluto, non llevamos a dar a batalla como sindicato, porque non pode ser do outro xeito. Ten que ser un despido nulo, o que pedimos é a readmisión e que se deixen de tonterías.